Boa tarde a todas e a todos. Ben, para a Alternativa Galega, o Partido Popular volve a perder unha ocasión de facer algo polo rural, de facer algo polo sector agroalimentario, quedándose nunha sola modificación, nunha sola aposta, que é o etiquetado en galego, que evidentemente, dende a Alternativa Galega, imos apoiar, pero parece moi pouco ambicioso. Ademais, parece que o Partido Popular é incapaz de tomar unha iniciativa, sino que incluso en temas que deberían de ser bandeira dun goberno galego, ten que sair a sociedade a forzar o goberno de Galiza para que normalice o seu propio idioma, o idioma do país. E decimos que é unha pena, porque se pudo apostar polo rural, se pudo apostar polo sector agroalimentario, pois, por exemplo, mellorando os pasos necesarios e axilizando todos os trámites para conseguir a certificación ecolóxica galega. É importante e debería o goberno facer unha aposta porque os alimentos galegos sexan ecolóxicos, teñen un gran mercado que vai en aumento, temos unha terra maravillosa e unhas condicións estupendas. Sin embargo, un certificado que en Alemania tarda 3 meses, en Galiza pode tardar 2 anos en conseguirse. En 2 anos, unha persoa ten que deixar o proxecto, porque xa non dá. Non pode aguantar 2 anos para levar un proxecto adiante. Por tanto, primer paso. Segundo paso, apostar pola comercialización. E outro día, fun a mercar froita a unha destas grandes cadeas. Non merquei nada. Non había ni un só producto galego. Ni un só producto galego, ni siquiera as patacas. Era todo de fora. E en unha gran cadena, non vou a decir o nome, pero nunha desas cadenas que están por todo o país. Mermelada de Castilla e León, mel de Cataluña, patacas de Holanda, peras de non sei donde, bazas de Australia, todo é foráneo. Pero que ademais tamén a Xunta perde unha oportunidade histórica de avanzar nas denominacións de orixen. Temos dentro do sector agroalimentario algúns alimentos que non teñen denominación de orixen, que non están recoñecidos pola Xunta. Algúns alimentos como e tan arraigados na cultura e na producción, como pode ser o requesón das neves, por exemplo, como pode ser o queixo de cabra da zona do Xurés, como poden ser moitas froitas, como poden ser as cereixas do sur de Galiza, como pode ser a desaparecida pavía, que xa non está no mercado e era dunha calidade excelente. Simplemente se quedan vostedes o que é na superficie do problema, e iso porque eles obrigan. E o problema é que a falta de protección do goberno sobre os produtos galegos leva a que estes se produzan industrialmente e perdan a súa calidade. Eso ocurriu co queixo de Tilla, que o queixo de Tilla que se vende ahora, porque o outro se vende solo en mercados, pero as grandes superficies por as que vostedes apostan non venden o queixo de Tilla artesanal, venden o de fábrica, algo que sabe a plástico e sabe todas igual, e o que ten apoio da administración, pero non se apoia aos pequenas empresas agroalimentarias que pretenden dar saída a estes produtos. E o mismo risco estamos correndo con todos os licores tradicionais galegos que se están convertindo en licores de segunda en base a unha producción barata e feita en grandes cantidades. Nos pasa coa castaña galega, que se non é polos productores, o goberno galego tampouco fai unha aposta pola súa comercialización cando é das mellores castañas que hai en Europa. E que ademais se dá nunha zona moi deprimida económicamente, en unha zona que está correndo un grave risco de despoboación, como é toda a provincia de Lugo, prácticamente menos a Mariña, e toda a provincia de Ourense. Por tanto, nos presentamos unha emenda que vai dirixida a complementar máis esta iniciativa, apostar realmente polo sector agroalimentario, crear unha industria agroalimentaria, non só o produto no seu estado natural, sino tamén os produtos galegos en conserva, apostar por unha industria conserveira de produtos agroalimentarios galegos que cree industria no interior do noso país,
que afiancen poboación no interior do noso país, que eviten a perda da mocedade que se está indo na migración, todo eso se pode facer. Por tanto, por favor, remando xa, señora presidenta, o que solicitamos en o partido do goberno que miren un pouco máis alá e aposten realmente por un sector que pode ser a saída da crisis para o rural galego, nada máis. Moitas gracias.